tardes, noites a todos e a todas. Somos o grupo de teatro infantil Eras unha vez da Asociación Xuvenil Xostra de Mondoñedo. Levamos desde o ano 2009, donde queda eso? E xa somos máis de 15 persoas metidas neste jaleo, e con 5 obras ás costas. Agora os meus compañeiros, Mara e Iván, van facer a primeira escena da última obra que estreamos, Fonda Lurditas, que fixemos outubro pasado, coincidindo cas Anicas en Mondoñedo. E a cousa vai dunha fonda que rexentan Rodolfo Lurditas. Pero a min pareceme que traballa máis Lurditas. Pero bueno, dicen por aí que se pasan todo o tempo discutindo. Pero eu non sei nada, que eu son Roque do Muiño Novo. Bueno, e xa que estou por aquí, aproveito para dar unha volta por Ribadeo. Adiós! Rodolfo xa sabe o traballo que teño que facer. E seguro que anda por aí de cháchara cos seus amigos. Deixa que veña, que a saber o que é bom. Mira que o teño avisado, pero como si nada. Que tal, Lurditas? É moito mellor que non mo pregunten. E iso por qué? Pois xa que mo preguntas, vouche dicir. Cantas veces che dixen que me tes que axudar en todo, Rodolfo, en todo. E logo non che axudo. E non ves que agora non me estás axudando? Pero, Lurditas, dixéchesme que fora comprar o bacalao. Buf, pois que co que tardache xa debes de traer de salao. Mira, Lurditas, non te aceleres, que senón despois cortas a mayonesa, Sí, veña, veña. Axúdame a poñer as mesas, que logo van vir os clientes. E despois, pelas patacas, bato os ovos, adoba a carne... Para, Lurditas! Para, que somos fonda, non restaurante. Pois co que traballo xa podía ter unha cadea de fondas repartidas por todo o territorio nacional. Pero como teño que mandarche facer todo, é aí onde perdo o tempo, Rodolfo. Mira, Lurditas, por min, podes relaxarte. Non, eso xa sei eu ben. Que te coñezo como si te parira, e sin epidural. A ver, as mesas xa están. Que fago agora? Ai, Rodolfo, tes memoria de peixe. E de que peixe falo? Do bacalao, Rodolfo, falo do bacalao. Pero que estreses me faz pasar. Ai, Lurditas, naciches ben acelerada. Anda, pasa pa a cociña e non me cabreis máis aínda. Empeza a cocer a tortilla xa. Non quero nin pensar que pasaría un día ca fonda se eu enfermo. Que dices, Lurditas? Que estás enfermo? Dios non lo quiera. Rodolfo, vaite xa dunha vez. Pero que, Lurditas, eu non quero pensar que teñas unha gripe, nin algo así, Sí, a ti o que che preocupa é que teñas que facer todo o traballo ti solo. Pero que va, Lurditas? A min preocupasme tú. Solo tú, Lurditas miñas. Sí, a ti o que tamén che preocupa é non poder andar de farra por aí todos os días cos teus amigos. Nin cando vera tanto de festa, Non, é logo que me dices da partida de cartas todos os días no casino. Todos os días non, Lurditas. Non digas o que non é. E logo cando faltaches. Pois a ver, o día que se casou o fillo do dueño, é o día de noite boa, é o día... Ningún día máis, gracias a Dios. Eso sí que levas a conta, Mira, Lurditas, xogar a partida é sagrado, porque un home sin partida non é un home de verdade. E que me dices dos viños? Eso sí que tamén é sagrado, porque un home sin os seus chachos non é un home de verdade. E a ver, dime, cando vou ao casino? É primo cheu. Non, só le faltaría. Entonces, a que ven tanto espolio? E o traballo faise solo. Mira, Lurditas, estás-me dicindo que eu non che axudo.
Axudar axudas, pero podías facer algo máis. Porque hai que darlo todo, Rodolfo, darlo todo. Mira, Lourdita, eu xa che teño dito que non teño culpa da aceleración que tes tú, Anda, pasa pa cociña, que estou empezando a acelerarme. Es un peligrosa, bastante peligrosa. Sí, eu roubo. E onde están os ovos? No mismo sitio de sempre, Rodolfo. No mismo sitio desde que abrimos fai xa 10 anos. Pero onde están as patatas? Deixa que vou eu. E o aceite? Que che está dicindo que vou eu?